Non me digan que ao seu xeito non son un animaliño ben simpático. Son os morcegos, un actor esencial para a armonía dos nosos ecosistemas. En Ribadumia este sábado vai arrancar un proxecto que culminará coa instalación de case 60 casiñas, unha iniciativa impulsada pola Asociación Ideas de Bombero, que xa ten polo Salnés outras zonas con este tipo de refuxios. Por exemplo, no Miradoiro do Faro das Lúas en Vilanova. En territorios donde los murciélagos no tienen refugios porque son bosques inmaduros, son muy jóvenes y no tienen las oquedades que necesitan para asentarse en esos territorios, pues les facilitamos estos tipos de refugios. O obxectivo é que os morcegos gañen máis presenza na zona porque, lonxe de prexuizos, son clave para a biodiversidade. El murciélago es muy, muy, muy depredador. Por ejemplo, todos los organismos, o sea, polillas, dípteros y tal, lo depredan. Por ejemplo, por ponerte porque veas un número, en una noche un murciélago que esté una madre lactante podría depredar sobre 2000 mosquitos. Neste piñeiral, por exemplo, teñen tamén a súa misión. Son muy importantes en este caso, en esta zona, pues para la procesionaria, por ejemplo, cuando está en fase de polilla, la comen. Os morcegos son tamén amigos dos viñedos. Sobre todo enfocada a que depreden la polilla del racimo, que es una de las mayores plagas que afecta a los viñedos. Este sábado en Ribadumia van comezar a instalación destes refuxios nun corredor de máis de 3 km polo Umia entre os Castaños e Cabanelas. Vanse repartir en 13 puntos porque as casiñas instálanse por grupos. Las instalamos en grupos de 7 cajas refugios, no muy distanciadas, a lo mejor 10-15 metros, grupos de 7 y después otro grupo de 7, pues unos 150-300 metros, porque no, los murciélagos pues no están fijos en un refugio, sino que cada 2 o 3 días van cambiando. Pancho xa ten todo a punto para esta actividade. Cada casiña é posible grazas á axuda de persoas voluntarias con doazóns de 20 euros. A través de una campaña de micromecenazgo en la plataforma Migrando la Arena, se llama Dona un refugio para murciélagos. Allí la gente dona 20 euros, pues con esos 20 euros compramos los materiales, las construimos y grabamos el nombre que nos indica la persona que la financia. Mais alá da lembranza, os nomes teñen tamén unha parte útil pro proxecto. Después les hacemos un seguimiento constante de la ocupación, del estado de las cajas. Tenemos un mapa donde puede entrar el que quiera y ver la ubicación de cada grupo de siete cajas. Esta fin de semana colocarán o primeiro grupo de sete refuxios coa participación de outros tantos voluntarios. Dende a asociación irán organizando distintas xornadas ata ter instaladas as 59 casiñas, pero o proxecto vai máis alá con actividades divulgativas en colaboración co Concello. Se van a poner en contacto con el Colegio de Ribadumia, pues para hablar con los chavales, incluso que también puedan participar en alguna de estas jornadas de colocando las cajas refugio. Por diante quedan aínda moitas semanas de traballo ata ter completamente equipado este corredor de morcegos neste treito do Umia, pero Pancho pensa xa no seguinte reto. Si va bien la cosa, pues intentaremos ampliar hacia el monasterio de Armenteira, que ya pertenecería a Meis, y hacia Caldas, hacia donde lleguemos. En España hai 35 especies de morcegos, todas elas protexidas.